contido local a esta emisora de radio na 97.7, en radiolidersantiago.com, tamén nas nosas redes sociais. Acabamos de conectar agora mesmo porque temos convidado nos nosos estudios ás 12:09 deste 10 de febreiro. Recibimos, xa o están vendo na emisión en redes, a Blas García, o alcalde do Concello de Ames. Blas, benvido de novo a este estudio. Hola, bons días, gracias. Como está? Porque sei que estive aí medio pachucho. Está mellor? Bueno, estuve recuperando, sí. Bueno. Tuve unha neumonía e vamos pouco a pouco ahora. Ainda me noto moi cansado, pero bueno, recuperando a actividade pouco a pouco. Bueno, pois nos alegramos que vaya recuperando a normalidade, enfrontándose o día a día do Concello de Ames. Primeiro, dos puntos que quero ver como vai a negociación dos orzamentos, peza fundamental para sacar adiante diferentes sinerxias, traballos e demais. Como está este punto, alcalde? Bueno, estamos falando co BNG, que nos presentou 15 propostas, as cales estamos vendo, e estamos analizando, e no día de hoxe ou mañán lle daremos a resposta pola nosa parte. Está claro que, bueno, das 15 propostas que presentan non podemos aceptarllas todas, pero, bueno, o que se trata nunha negociación nestes casos, non? Temos o pleno, ademais, o vindeiro luns, o 23 de febreiro, 23F, data simbólica, sí. Ademais, espero que non entre ninguén no Concello pegando tiros. Agardemos. E, bueno, estamos nos lóxicamente esperamos poder chegar a un acordo co BNG, pero se non fose posible, polas razóns que sexan, pois vamos a seguir adiante cos orzamentos e vamos a vincular a unha cuestión de confianza, co cal este ano 26 vamos a ter uns orzamentos que ademais van a ser uns orzamentos moi importantes, cunha cantidade que supera a última do 2024, que xa era elevada, que era de 33 millóns de euros, e nesta ocasión pois andamos polos 38 millóns de euros. Aumento... Incluindo lóxicamente a empresa municipal de augas, que ten que ir dentro do orzamento xeral. Son 15 propostas do BNG? 15 propostas. 15. Estudáronse todas, pero non todas teñen cabida baixo o seu xuizo a contemplarse. Hai algunhas que nós xa mesmo xa estamos, bueno, xa temos estudiadas previamente, outras que non son, bueno, que non forman parte da competencia municipal, bueno, hai variadas, pero tamén hai outras que sí, lóxicamente, que son... Só o BNG propuxo... Sí, porque o PP propuxo algo e Espazo Común, pero xa non se veu tampouco interese pola súa parte. O PP xa nos trasladou que non vai a votar a favor dos orzamentos, nin está disposto a permitir que se aproben, co cal tampouco, bueno, fun moi claro tamén cando me reunín con eles a primeira vez, tanto co BNG como co Partido Popular, que non nos engañemos nin perdamos tempo, non? Se non estamos dispostos xa de entrada a aprobalos ou a facilitar a súa aprobación, pois tampouco non manteñamos reunións para non lograr ningún tipo de obxectivo. Xa, me lembro nunha ocasión no mandato pasado que nunha dos orzamentos que presentáramos a oposición, o Partido Popular presentara tamén, que quero recordar que daquela eran 11 propostas, das cales ya aceptamos 10, e non votaron a favor, co cal non ten moito sentido perder tempo negociando algo que sabes que ao final non vai ir adiante, non? Falando do que pasa en Ames, neste caso o seu partido, o PSDG en Ames, fixo unha moción conxunta, contemo vostede, para o Colexio da Maía. Sí, bueno, conxunta, nos fixemos a moción e pasamos ao resto dos grupos, ao resto dos grupos, por si estaban todos de acordo para facer unha declaración institucional. O Partido Popular xa nos trasladou que non vai a apoiala, co cal xa non ten sentido a moción, a declaración institucional, e a vamos a levar, bueno, se algún grupo máis se quere sumar á moción dos outros dous, pois sin problema. De que trata? Pois vai polos problemas que hai no Cei da Maía. O Cei da Maía é un cole moi antigo xa, leva máis de 30 anos construído e en funcionamento, e non se cambiou o teito, o tellado non se cambiou desde que se abreu, co cal agora ten, bueno, tal e como nos dixeron os técnicos, rematou xa a súa vida útil e a única solución é cambiálo.
Por eso nós o que instamos, porque está chovendo dentro, ademais nestes días xa leva anos sufrindo goteiras, pero bueno, este ano é moito máis grave que en anos anteriores, despois de todo o que choveu. E, bueno, a moción é instando a Xunta de Galicia, porque a competencia autonómica de que cambie o tellado, de que polo menos inicie o proceso para cambiar o tellado, tal e como fixemos e conseguimos xa anteriormente no CEI de Barouta, que tiña un problema similar, non tan grave como da Maía agora, pero tamén similar. Nunha ocasión incluso nós o de Barouta pois conseguimos parchear algo para evitar que chovera dentro, tapando algunhas das filtracións que había, pero no da Maiexa nos dixeron os técnicos que é imposible, está tan deteriorado que non é posible facer ningún tipo de actuación que leve a solucionar o tema. E algo que está preocupando moito a comunidade educativa, a dirección, aos mestres e aos pais e as nais, sobre todo. Que motivou o non do PP? Hai algunha lógica explicación ou Non, bueno, eu deduzco, imagino que será porque como é unha moción que lle pides á Xunta de Galicia, pois será por esa razón. Non é o habitual, tamén teño que dicir, que teñen sumado a moitas declaracións institucionais, pero nesta non, e a verdad que tamén intentamos facer xa unha moción light, non entrando en criticar a Consellería, nin unha moción light para que facilitase, tampouco queríamos politizala, senón o que queríamos é que salira algo de toda a corporación, pero bueno, oye, respetable, non queren sumarse. Por certo, falando de chuvia, que chove en Santiago, que chove en Ames e que chove en Galicia, algo así. Ata chove en Andalucía. Ata chove en Andalucía, tristemente, con moitas consecuencias negativas. Como está a afectar esta gran cantidade de auga, de borrasca tras borrasca? Hai algunha situación anómala ou de preocupación en Ames? Sí, bueno, depende das datas, depende de cando dos días e como chova e das borrascas que hai, pero bueno, nos facendo un especial control dos dous ríos que temos, do Tambre, polo que lle afecta a Tapia e a Ponte Maceira, pero tamén do Sar, non? Do Sar, ademais, temos unha estación de aforo nós e unha estación de aforo a Xunta de Galicia que se encarga de controlar como vai o caudal. E, bueno, estamos a dosar, sobre todo, nos está avisando constantemente do perigo que hai, das subidas. En varias ocasións tuvemos que pechar o paseo fluvial e o Tambre, bueno, pendientes de Ponte Maceira, sobre todo, porque en Tapia, ainda que desborda, non afecta, non hai vivendas, pero en Ponte Maceira sí. E despois, bueno, que nos está pasando a todos, que a rede viaria está sufrindo moitísimo estas choivas, non? Están salindo baches constantemente, causando danos e como todo o mundo, desexando que isto acabe, que nos dé unha tregua, que podamos polo menos empezar a arranxar todos os desperfectos que está ocasionando e que podamos ver un pouco de sol, non? Outro asunto que é de hai pouco tempo, unha reunión que hubo co sector tecnolóxico, audiovisual, onde Ames, polo menos na nosa contorna, tamén no aspecto máis galego, pero na nosa contorna, por a nosa área de influencia, pois está collendo moita zona. Ames é punto tecnolóxico, é punto de audiovisual, de Dimas de Maisí, en fin, como foi esa reunión? Pois foi productiva, a verdade, é algo no que fai tempo que levábamos traballando xa, intentando xuntar a estos sectores que son tan importantes para o noso concello, porque ademais, bueno, normalmente sempre se di, non, que temos este polo innovador en Milladoiro, que é certo, no polígono empresarial, donde hai, pois, desde empresas da comunicación tan importantes, productoras como Sete Media, Ficción, bueno, varias, non? E despois tecnolóxicas tamén. Ademais, Ames somos un dos 100 concellos de España que formamos parte da rede de cidades da innovación e a tecnoloxía, co cal fai tempo que eu tiña ese interés, esas ganas de xuntalos, pois para coñecernos, non? Poñernos cara moitas veces, porque non acabas coñecendo a todos, e xerando sobre todo unhas vías de contacto bidireccionais, non? Eles con nós e nós con eles, para ver tamén aqueles problemas que hai, aquelas necesidades que podan ter de que o Concello lles poda axudar, ou outras administracións que podamos incluso camiñar con eles hacia posibles solucións que teñan, non? Quedamos de crear un grupo de traballo donde nós, ademais, a técnica que temos de innovación sexa ese enlace entre Concello e empresas.
e facer polo menos unha reunión anual, pero a maiores tamén que sirvan para coñecerse eles mesmos, saber o que hai en Ames, non? Porque moitas veces as propias empresas, aínda que estén no mesmo polígono, moitas veces non saben ao que se dedica cada un deles, non? E iso tamén pode xerar sinerxias entre as propias empresas a hora de traballar. Poño un exemplo moi rápido, non? Nós temos dúas empresas no polígono empresarial, unha que é Catec, que é unha empresa que se dedica á aviación, facer drones, da aeronáutica, non? Que ten 15 enxeñeiros traballando ali, é unha empresa andaluza con base en Sevilla que decideu montarse xa fai uns anos aquí no Milladoiro e dedícanse eso á aeronáutica. E uns poucos metros máis arriba, nun dos áticos, temos D3, que é a empresa que se dedica tamén a aeronáutica, a facer, eles diseñan alas, tanto para drones, aviación, pero tamén incluso para barcos. Parecen complementarias, non? Incluso, bueno, eu sempre poño o exemplo que desde o Milladoiro se axudou a diseñar as alas que levan estes barcos que participan agora na Copa América. Por exemplo, traballou coa Lingi suizo e tal, non? E non se coñecían. Non se coñecían, e son empresas, como ti dicías, moi complementarias, porque ao final traballan no mesmo e poden unhas axudar a outras, non? Pois iso é o que buscamos, que máis empresas, porque ademais vimos outro día que hai empresas vinculadas á sanidade, vinculadas á ciberseguridade, vinculadas á aeronáutica, que podan traballar conxuntamente todas, non? Xa que estamos no Milladoiro, rematadas as obras de humanización do Milladoiro, con declaracións de vostede ese día, o día seguinte, pois non moi satisfactorias e demais. Como está este finiquitar a obra e mellorar aquelas deficiencias detectadas, alcalde? Pendientes de que cambie o tempo. Tamén. Porque a maioría das cousas que nos faltan agora xa se estuvo traendo materiais que faltaban, maceteiros, as marquesiñas se retiraron para reparar, se adaptaron algúns pasos de peóns que non eran accesibles nalgúns puntos, outros que se fixeron inicialmente e que estaban proyectados se modificaron porque por informe de tráfico se decideu que non se colocaran neses puntos os pasos de peóns. E agora o que nos falta é, sobre todo, rematar o carril bici, non? Que tamén é, bueno, pois, a verdade, eu pensei que non tería tanta aceptación como nos está chegando en forma de queixas de moita xente que quere usar o carril bici e non pode porque estamos permitindo que se aparca ali aínda e temos contenedores ali porque non está rematado, falta pintalo, sobre todo. Falta pintar o carril bici para que sexa máis seguro e poñer aínda algunhas balizas máis e falta rematar eso e algunhas cousas máis pequenas, pero bueno, esperando a que remate a choiva para poder acometer esas obras, sobre todo de pintado, e unhas obras complementarias que vamos a facer nunha calle paralela que é na Rúa do Rego, donde estamos agora traballando cun proxecto xa tamén en canto remate para pintar e vamos a crear ali xa hai zonas de aparcamento, vamos a crear en torno a 50 prazas máis de aparcamento, porque ademais está ao lado, simplemente con poñela de dirección única, pois para o aparcamento que se pudo perder en Rosalía de Castro, que se acabe ganando nesa zona. Quedou defraudado en certa medida con aquelas declaracións agora que xa pasaron os días e demais, os memes que deron as marquesiñas, que se convertiron en punto de crítica e demais, quedou defraudado, esa é a palabra? Bueno, quedei defraudado, non defraudado, pero si certamente decepcionado en algunhas actuacións que se fixeron, non? E tamén quedei decepcionado nun proxecto inicial que nos presentou o Ministerio que ao final non puderon executar tal e como estaba previsto, non? O proxecto, pois, por exemplo, constaba de dúas rotondas que facilitasen o xiro, que ao final pois non se puderon realizar porque eran problemáticas a hora de facer o xiro tanto vehículos un pouco máis grandes, non camións ou autobuses. Entonces houve que prescindir delas e foi un proxecto que se fixo, que se nos presentou, que ao final non se pudo executar na súa totalidade e que non queda a obra tal e como esperábamos, non? Pero, eu sigo valorando positivamente a obra porque o obxectivo fundamental que se perseguía con esta obra era retirar vehículos do Milladoiro. 10.000? Nun estudio que temos inicial, eu creo que son máis, non teño os datos e non podo aseguralo, non? Pero no estudio primeiro que se fixo se habían conseguido retirar 10.000, pero é fácil de ver, de pasar por ali, de estar no Milladoiro e se ve que aqueles atascos grandes que se preveían, aquelas colas,
pois unha vez que están funcionando con normalidade, non as hai. E tamén eu creo que temos que poñer en valor que se conseguiu que a xente, as veciños e as veciñas, as persoas que viven en Rosalía de Castro no seu entorno, gañen en calidade de vida, non? E só saben eles, os que vivían aí, o que lle mellorou a calidade de vida, porque pasaron de estar nunha zona cun gran problema de seguridade, de saúde, pola contaminación medioambiental, pola contaminación acústica, a notar ese cambio importante, non? Co cal eu creo que é o importante, o que máis temos que poñer en valor, que ao final axudar as persoas a que podan vivir mellor. Despois a rúa, como sempre, nos pode gustar máis ou menos. Nos poden gustar que os contenedores estén nun lado ou noutro, que os maceteiros estén nun lado ou noutro, que os árboles sean máis grandes ou máis pequenos. Podemos criticar moitas cousas, eso pasa en todas as obras, non só pasa no Milladoiro. Pero eu creo que o importante é que o obxectivo principal se conseguiu. E ademais, que non poñemos agora en valor, pero que vamos a poñer en valor dentro de 1, 2, 3, 5 anos, que é o cambio que vai a sufrir o Milladoiro para ben, gracias a esta obra que se fixo. Bueno, pois esa dos temas, que como é, xa que estábamos no Milladoiro, punto neurálxico de empresas do sector tecnolóxico e audiovisual, tamén esa humanización que rematou e que xa anunciaba aquí tamén, está a piques de rematar, pero haberá flecos que... Pero bueno, a chuvia constante está impedindo moito... No Milladoiro este mandato, o Milladoiro este mandato vai a sufrir a transformación máis grande da súa historia, e non o digo por quedar ben, o digo convencido e con probas, ademais, non? E vai a sufrir a transformación máis grande da súa historia por varias cousas. Primeiro, por esta obra que se está facendo, que lle digo que vai a cambiar totalmente o Milladoiro que coñecíamos ata o de agora, non? Pero vai a cambiar tamén porque neste mandato se vai a empezar a construir un complexo deportivo cunha piscina homologada, para que a xente de Milladoiro consiga ter eso que leva tantos anos pedindo, que é unha piscina municipal. Pero a maiores vamos a poñer a outra pata da formación do noso concello e un centro dedicado á mocidade, como é o centro multifuncional, que están agora facéndose obras aí, e vai a ser o centro onde se poda reunir a mocidade de Ames, pero a súa vez onde fagamos cursos de formación para persoas que teñen difícil acceso ao emprego. Pero a maiores se están facendo, arranxando rúas fora desta, se está fora de Rosalía de Castro, non? Se están facendo infinidade de actuacións, e algo moi importante, se vai a construir vivenda pública. Máis de 200 vivendas que se van a construir no Milladoiro se sentaron as bases neste mandato, e se está construindo a Xunta de Galicia un centro de educación infantil de primaria novo, gracias á xestión que se levan facendo durante este mandato. Co cal eu podo dicir con orgullo, incluso con fachenda, de que neste mandato o Milladoiro vai a sufrir a transformación máis importante da súa historia e vai a recoñecerse por parte deste goberno en minoría que é o núcleo máis importante do noso concello. Nunca tuvo un investimento tan grande o núcleo do Milladoiro. Pois queda dito. Un par de temas que quero tamén tratar. Unha é o POS, eses cartos da Diputación da Coruña que dan as administracións locais e que son elas propias as administracións locais os que destinan os cartos, non? Que se vai facer co POS da Diputación da Coruña, alcalde? Pois co POS maioritariamente vamos a facer investimentos, vamos a facer obras. Nós sempre repartimos o POS como se di normalmente no mundo do mar, en 3 quiñóns, en 3 partes. Unha para o Milladoiro, outra para Bertamiráns e outra para o rural. Pero destacar que o rural de Ames, neste POS, igual que nos anteriores, vai a levar máis do 50%. O investimento que vai a facer o Concello de Ames cos fondos da Diputación da Coruña no rural de Ames van a ser máis do 50%. Pero eso non quita que fagamos obras importantes en Milladoiro, como dicía antes, arranxo de rúas e de beirarrúas, pero vamos a, por exemplo, a poñer as bases tamén do novo sistema de parques infantiles que vamos a ter no Milladoiro. No Milladoiro temos un parque grande en Pardiñeiros, na rúa Pardiñeiros, que é o primeiro parque cuberto municipal
que se fixo no Concello, non? Aí fixemos un en Milladoiro e outro en Bertamiráns. O de Milladoiro é o primeiro que hai na Rúa Pardiñeiros e único por ahora. Pois este parque vamos a cambiar todo o sistema que tiñamos hasta agora, porque os parques infantiles, por exemplo, estaban destinados a nenos e nenas de ata 7 anos aproximadamente, non? Entonces aí vamos a crear un parque, vamos a modificar todos os xogos para que sexa un parque que se poda usar desde os máis pequenos hasta os 14 anos, que haxa xogos para todos e para todas, seguindo un parque cuberto, cambiando o chan. Nós, por exemplo, estamos en contra do solo de caucho que se metía e que estuvo moi de moda nos parques infantiles, porque consideramos que é moi contaminante e a súa vez co calor, ca choiva, co cambio climatolóxico e de temperatura vai rompendo. Entón vamos a ir a un tipo de parques con césped artificial, máis adaptados, e, por exemplo, un dos grandes investimentos, máis de 300.000 euros, vamos a investir neste parque infantil en Milladoiro, que ademais vai ser o primeiro de outros moitos que vamos a facer, non? Que vamos a adaptar. E en Bertamiráns, por exemplo, vamos a seguir arranxando a Avenida da Maía, a principal arteria de comunicación de Bertamiráns, pois vamos seguir arranxando, humanizando máis, cambiando asfalto, cambiando beiras rúas, que ademais algunhas delas son moi antiguas e están pois mal, e vamos a ir cambiando, pero vamos a seguir investindo no rural, como é lóxico, pois facendo infinidade de obras en varias das parroquias e seguindo con esa planificación que levamos desde fai anos, que é de poñer en valor os núcleos rurais municipais. Ames ten 120 núcleos rurais de poboación e levamos actuado en moitos deles, pois facendo os interiores con formigón, con adoquín, poñéndoos bonitos, ademais que duren máis, e é o plan que vamos a seguir mantendo. Pois casi recta finalísima, pero que eu quería tocar outro tema, porque se fala de Ames da celebración dun campeonato do mundo a nivel deportivo, xa está botado a andar, vamos. Pois sí, eu creo que é unha das grandes actividades que vamos a facer no noso Concello durante este ano, o 20 de setembro en concreto, e, pois, bueno, para un concello como Ames, sin duda é unha satisfacción que pensen en nós, porque ademais viñeron a nós para facer este campeonato, pois, polo noso currículum, podemos decir, a hora de facer probas deportivas. Este ano pasado fixemos o Campeonato de España Máster de 5K, e, bueno, temos un circuito homologado, que ademais é un circuito moi de referencia para a xente que fai atletismo. Temos unha zona, ademais, que incluso xente de Santiago, de Brión, pois atletas como Estel Pedrosa vai a entrenar ali coa xente do seu clube, nese circuito que temos, porque é un circuito moi chan, moi llaniño, que ademais é moi bo para facer boas marcas. E nos, bueno, viñeron a falar con nós para ver a posibilidade e disponibilidade de facer este campeonato do mundo de 100K. Eso mesmo. 100 kilómetros, sí. O sea, 20 voltas a este circuito que temos. Que o cero é de 100, non se extrapolou un 10K, non, son 100K. Sí, 100K. A maiores, eso, pois van a vir, creo que son representantes de 50 países, falamos de en torno a 600 participantes, con todos os equipos que traen do seu entorno, que, bueno, non van a estar ubicados en Ames, ou sea, dormindo en Ames, porque en Ames carecemos de moita infraestructura hoteleira, pero si van a estar na contorna, ademais, van a estar en Padrón, van a estar en Teo, van a estar en Santiago. Quero dicir que ao final tamén a comarca se vai a vir influenciada por este campeonato, e bueno, un campeonato onde vamos a ter que facer unha ceremonia de inauguración con bandeiras, todo isto, pois, como se ven por aí, cando se fai, non? E a verdad que para nós é unha satisfacción. Onte que recibíamos ademais a un grupo de alumnos, 18 alumnos e alumnas que viñan dun colexo de Italia, hoies de Ames, a facer un Erasmus, pois lle comentaba que este campeonato do mundo era para facer en Florencia. Ao final Florencia renunciou por unha serie de cuestións internas deles e elixiron Ames para poder facelo en Ames, co cal, pois nós, que cando presentamos o Campeonato de España
Máster falábamos da posibilidade algún día facer un campeonato de Europa. Pois mira, vamos a facer un campeonato do mundo co cal nos vai a situar tamén no mapa, e o noso circuito pois vai a ter aínda máis sona e máis fama para que siga vindo máis xente a usalo. Pois que interesante. Ahora sí que quedamos en tempo, alcalde do Concello de Ames, graciñas por vir, por analizar tantos asuntos que bueno, que melloran o día a día dos veciños e veciñas, e que tamén poñen o Concello de Ames no mapa, neste caso mundial. Graciñas, alcalde, que vaya ben. Gracias a vos, como sempre.